Nacín un 9 de febreiro de 1948 en Pontevedra. Miña nai di que fun unha nena moi grande e fermosa. Miña avoa paterna e a súa amiga Pilar dicían o contrario. Solo sei que todo o mundo que me coñece, desde que era unha cativa, coinciden coa miña avoa. Fun a vivir con elas a calle de Oliva, encima do antigo comercio de moldes, a Casa das Lans. Crieime ali, desde entón, na casa dun señor o que miña avoa e Pilar servían desde facía moitos anos, cando a él aínda lle vivía unha irmán. Ao morrer esta señora, el pediulles que lle coidaran a casa e a cambio podíamos vivir ali. O señor era moi coñecido en Pontevedra e chamábase Alfonso Lois Sancho. Era un home bastante importante naquela época. Don Alfonso solo viña a dormir. A súa vida facía fora da casa. A pesar que a don Alfonso non lle gustaban os nenos, por min sentía unha adoración especial e eu tamén lle tiña moito cariño. Cando estaba maliña na casa, tiña que quedar eu soliña e el sempre viña 2 ou 3 veces a facerme unha visita e traíame contos e me daba un peso daquela. Recordo que a miña avoa sempre decía: Lolita, cuando venga don Alfonso apaga la luz, que se puede enfadar por tenerla encendida. E eu, cando sentía que viña polas escaleiras, apagaba a luz e el berrábame por ter a luz apagada. Decía que a deixara encendida, que senón tiña que estar a escuras. Fun ao colexio de Álvarez Limés. As mestras de entón eran doña Mari, doña Carmen Lois e dona Sara. Fun unha nela moi feliz, aínda que carecín de algunhas cousas. Tanto miña avoa como Pilar procuraron que nunca me faltara de nada. Recordo que a maioría das miñas compañeiras tiñan aldeas onde pasar as vacacións e eu sempre tiña esa espiña cravada de non ter unha aldea. Hai 3 cousas que desexei na miña vida e nunca o logrei, por iso en canto puiden compreillas aos meus fillos. Eran uns patíns, saber andar en eles e unha bicicleta. A vez que intentei andar en bicicleta xa tiña 4 fillos e pegueime un trompazo que tiven que ir ao hospital. Ou sexa, que os 3 desexos, ter unha aldea, andar en bicicleta e en patíns, é algo que xa nunca lograrei. Aos 7 anos fixen a miña primeira comunión. Como se pode comprobar na foto, estou eu con todo o colexio. A casa de Oliva onde vivín era moi grande e señorial, pois tiña un pasillo que debía de medir polo menos uns 20 metros. Por diante unha galería inmensa que daba a Rúa de Oliva e outra por detrás que daba a algunhas fincas. Tiña un gran salón comedor e unhas habitacións impresionantes de grandes. Anos máis tarde, cando morreu don Alfonso, tivemos que marcharnos dali, pero aí xa comeza outra etapa da miña vida.